Alguna vez nos paramos a pensar no que faría falta para deixar todo atrás, absolutamente todo, só por unha promesa? Pois imos mergullarnos nunha das historias de fe máis antigas e, sin dúbida, máis transformadoras que existen. Nesta análise, imos explorar un comentario que se adentra na orixe e no significado da fe. E faino comezando cunha das partidas máis radicais e dramáticas de toda a historia, a viaxe de Abraham. Ben, para entender isto temos que viaxar no tempo, case 4000 anos atrás. Estamos en Mesopotamia, no que hoxe sería Irak. Alí vive un home chamado Abram, que xa ten 75 anos. Ele e a súa muller non teñen fillos e, claro, esas alturas xa perderán a esperanza. E de repente, no medio desa vida xa establecida, ocorre algo totalmente extraordinario. Recibe unha chamada para abandonar todo o que coñece. A súa casa, a súa familia, a súa terra. Todo. Pero, ollo, porque esta non é só a historia dun home calquera, é moito máis. É o comezo dunha verdadeira aventura de fe que acabou moldeando a historia e que, de feito, se converteu no modelo fundamental para xudeus, cristiáns e musulmáns. Pensemos nisto un segundo porque a cifra é importante. 75 anos tiña Abram e a súa muller, Sarai, 65. A idade na que a maioría da xente xa está asentada, pensando na tranquilidade, pois é nese preciso momento cando se lles pide comezar de novo, dende cero. E as promesas que veñen con esa xamada, ser unha gran nación, ter un gran nome, para unha parella de anciáns sen fillos, aquilo tiña que soar a algo prácticamente imposible. E agora imos ao miolo da cuestión, as palabras exactas desa chamada, porque hai un significado no hebreo orixinal que moitas veces se perde nas traducións e que, sinceramente, o cambia todo. As traduccións que coñecemos adoitan decir algo como «deixa a túa terra», que está ben, pero omite a forza, a contundencia das dúas primeiras palabras en hebreo. Literalmente, o orde é increíblemente persoal, directa. É un ti, vai. Non é unha orde xeral, non, é unha chamada directa á persoa, unha vocación única para el. E aquí é onde a cousa se pon realmente fascinante. Séculos despois, no século XI, un famoso comentarista xudeo chamado Rashi ofrece unha interpretación que lle dá a volta a todo. El non lee un simple vai, senón que o entende como vai por ti, o que suxere que non é unha orde arbitraria e dura, senón máis ben unha invitación á plenitude, á felicidade. Entón, o punto crucial é este. Se Deus chama a alguén, é para a súa felicidade. A idea de fondo é que hai un Deus cun plan benevolente, un plan para que os seres humanos acaden a súa plena realización. Un crente, polo tanto, non é simplemente alguén que obedece, senón alguén que confía en que, pase o que pase, está sendo guiado cara ao seu propio ben. Pero, cuidado, esta promesa persoal de felicidade para Abraham nunca estivo destinada a ser un asunto privado, algo só para el. Esta frase, unha soa liña, expande a viaxe de Abraham dun xeito monumental. A súa vocación, que era tan persoal, ten dende o mismísimo principio unhas implicacións universais. Non é só para el. O que vemos aquí é que unha chamada auténtica nunca é egoísta, sempre ten un propósito máis grande. A bendición de Abraham ten como un doble sentido. Por unha banda, o seu éxito convértese nun exemplo, nun modelo para outros, e por outra, el mesmo convértese nunha cánele, nun conducto a través do cal a bendición de Deus chega a toda, absolutamente toda, a humanidade. E todo isto lévanos a unha elección fundamental, unha encrucillada que nos presenta o comentario. Basicamente, unha elección entre dous arquetipos, dúas maneiras de responder a palabra de Deus. Por unha banda, temos a Adán. Ele é o home da sospeita. Escoita a Deus e pensa que os seus mandatos son restriccións, que hai mala intención detrás. E pola outra está Abraham, o home da confianza. El cree firmemente que Deus o está a guiar cara a felicidade, incluso cando non entende nada, cando todo é descoñecido. E esa chamada á confianza, ese ti, vai, volve a resoar, anos máis tarde, nun dos momentos máis duros e inexplicáveis da vida de Abraham, cando Deus lle pide que ofreza o seu fillo, Isaac. As mesmas palabras recórdanlle aquela confianza original coa que comezou toda a súa viaxe. Saltamos agora séculos no futuro para ver como toda esta historia chega a un momento culminante, un momento que conecta a viaxe de Abraham directamente coa figura de Xesús. Do mesmo xeito que Moisés e Elías tiveron encontros decisivos con Deus nunha montaña, Xesús tamén leva ao seu círculo máis íntimo a un monte alto para unha revelación transformadora.
A montaña, como vemos, é sempre un lugar de encontro con Deus. E de súpeto, alí na montaña, aparecen Moisés e Elías. Para os discípulos, aquelo tivo que ser abraiante. Moisés, que representa a lei, a alianza de Israel con Deus, e Elías, que encarna todos os profetas, a palabra viva de Deus. A súa presenza xunto a Xesús manda unha mensaxe clarísima. El, Xesús, é o cumprimento de toda a historia de salvación que comenzara moito tempo atrás con Abraham. E entón, dende unha nube luminosa, que é un símbolo clásico da presenza de Deus, escoítase unha voz. Unha voz que declara a identidade de Xesús, que o confirma todo e que dá unha nova e única orde. Para os oídos xudeus dos discípulos, cada palabra desta declaración estaba cargada de significado. Meu fillo era un título do rei mesiánico. A frase, en que teño a miña ledicia, levábaas directamente ao servo sufrente do profeta Isaías, e o escoitádeo identificábao como profeta definitivo que Moisés anunciara que chegaría. Básicamente, nunha sola frase, Xesús é revelado como o cumplimento de todas as esperanzas de Israel. Así que esa aventura da fe que comenzou coa confianza radical de Abraham no descoñecido, resumida en esa orde vai, culmina ahora, séculos despois, con unha nova directriz: a viaxe exterior transformarse. O foco xa non é tanto partir, senón escoitar. Escoitar aquel que é a culminación de todas as promesas. E a pregunta que queda no aire é: que implica hoxe en día esa escoita?